Italia suspende o acordo Schengen con España. Como resposta á crise migratoria en Ceuta, o goberno de Giorgia Meloni establecerá controis fronteirizos aos cidadáns de fora da Unión Europea que viaxen dende o noso país. Francia tamén reforza as súas fronteiras. En Ceuta chegaron a entrar 50.000 persoas. O número de mortos ascende a 57. O Sergas prepara unha reforma integral da atención primaria a partir de setembro. Vai haber novas especialidades nos centros de saúde reforzando servizos como a saúde mental. Un exemplo é o novo centro de saúde de Conxo en Santiago. Xeranios, petunias ou begonias enchen de cor xardíns, patios e terrazas nesta época. Pero non todas as plantas son boas eleccións ás portas de agosto. Hoxe preguntamos aos expertos cales son as especies que mellor soportan o verán e cales son as que máis elevan. Boas noites. As tensións entre España e Italia pola crise migratoria en Ceuta seguen medrando. O goberno de Giorgia Meloni anunciou que restablecerá controis fronteirizos con España. Considera que a situación supón un risco para a seguridade europea. Isto terá consecuencias para os cidadáns de fora da Unión que cheguen a Italia dende España, con máis inspeccións e posibles atrasos. Javier Romero. Sí, para os viaxeiros o cambio máis visible será nos aeroportos e portos italianos porque ali haberá máis controis e, por tanto, máis esperas. Porén, hai que sinalar que o goberno de Meloni aclarou nas últimas horas que os controis a pasaxeiros só afectarán a cidadáns de fora da Unión Europea que cheguen desde España. Polo tanto, os viaxeiros españois e comunitarios poderán seguir entrando en Italia con normalidades en trámites adicionais. Ademais, tamén compre destacar que Italia pactou con Francia reforzar controis na fronteira común, polo que quen viaxe en coche ou tren cara a Italia a través de Francia poderá atopar máis inspeccións policiais e posibles atrasos durante o traxecto. Nas últimas horas, máis países, entre eles Finlandia, Suecia ou Dinamarca, pediron excluir a España do espacio Schengen. E Francia vai reforzar os controis nas súas fronteiras con noso país multiplicando por 5 os axentes. Dende Bruxelas, a presidenta da Comisión Europea cualifica de inaceptable a situación en Ceuta. O goberno afirma que esta situación vaise controlando e que en Ceuta só quedan unhas 1.700 persoas das máis de 50.000 que entraron onte de forma irregular na cidade. Fontes policiais elevan a 57 a cifra de falecidos no mar. O día despois foi o día do regreso. Milleiros de inmigrantes que onte entraron en Ceuta de forma irregular fixeron este venres o camiño de volta cara a Marrocos. Foi un goteo constante durante toda a xornada. A media tarde o goberno dixo que na cidade só quedan 1.700 persoas das máis de 50.000 que entraran onte. O exército vixía que o proceso sexa ordenado. A presenza militar foi evidente tanto en terra como no mar. No espigón do Tarajal será onde se coloquen boias de contención para facer máis difícil a entrada a nado. Unha zona, por certo, onde hai unhas horas seguían entrando inmigrantes. Algún ben novo. As últimas 24 horas en Ceuta foron caóticas. A cidade espertou con centos de persoas dormindo en calquera sitio, negocios pechados e militares patrullando. Nos sentimos un pouco desbordados con la situación. La verdad es que ha sido impresionante todo. Estamos indignados y desamparados. Nos sentimos desamparados. Pero desde hace mucho tiempo, no es de ahora. No seu regreso a Marrocos, moitos inmigrantes din que recibiron mensaxes por redes sociais e que foron enganados. I love you, emigrant de España. España, Marruecos, no, Marruecos. A cidade marroquí de Castillejos tamén se viu desbordada e nas últimas horas rexistraronse altercados. O goberno elevou o número de falecidos a 57. A maior parte son mozos entre 20 e 35 anos. Tamén hai tensión en Melilla logo de que uns 2.000 inmigrantes tentaran entrar en España onte a noite. Dos 130 que o conseguiron, 84 son menores. A fronteira está pechada e hai un gran despregamento policial que vixía os pasos terrestres e marítimos. Moitos condutores que ian cruzar a Marrocos están afectados polo peche. Pedro Sánchez culpa as mafias e aposta pola cooperación con Marrocos para axilizar as repatriacións. Alberto Núñez Feijóo desplazarase mañá a Ceuta. O Partido Popular denuncia a inacción do Goberno central.
Es una violación de la integridad territorial de España, de las fronteras de una ciudad española como es la ciudad de Ceuta. Nosotros hemos hablado con las autoridades marroquíes, están dispuestas a cooperar para agilizar toda esa repatriación. La integridad territorial y la soberanía nacional en estos momentos está en juego en España. Este es el resultado de no tener política migratoria, de regalar papeles para todos y de regularizar y de golpe a más de 1 millón de inmigrantes que han entrado en España de forma ilegal. Dende a Xunta tamén lamentan a actitude do Goberno e pídenlle que asuma as súas responsabilidades. Hai unha deixación de funciones por parte do Goberno central e eu creo que canto antes ten que asumir as súas responsabilidades do control de fronteiras, que é unha competencia única e exclusivamente do Estado. Non se pode limitar o Goberno únicamente a xestionar a chegada de menores como se fose algo ineludible e que ten que ocurrir. E o Sergas prepárase para arrancar en setembro a reforma integral da atención primaria. Incorporaránse novas especialidades nos centros de saúde e reforzaránse servizos como de saúde mental nos ambulatorios. É o caso do novo centro de saúde de Conxo, en Santiago, que se estrenará este mes de agosto. Conservando o patrimonio histórico do edificio, a remodelación do Centro de Saúde de Conxo permitirá duplicar a superficie asistencial. Na planta baixa haberá 12 consultas pros 5.000 veciños do barrio e nos outros andares 2 unidades de saúde mental para pacientes de Santiago e a comarca. Centros pequeños como este facilitan mucho que sepas el nombre y apellidos de cada persona a la que atiendes y creo que eso redunda en una mejor asistencia, más confianza y más seguridad. Creo que el entorno ahora que tenemos lo va a facilitar mucho. Yo he de decir que trabajamos siempre con luz de neón e creo que ahora vamos a poder trabajar sin ninguna luz máis allá de la del sol. O centro terá unha unidade específica de psicoxeriatría que é un dos novos servizos previstos na reforma integral da atención primaria que a Xunta ultima cos sindicatos e que prevé tamén a incorporación de podólogos e aumentar as prazas de enfermería, fisioterapia ou odontoloxía nos centros de saúde. Está moi traballado, moi falado, ten que estar ao máximo para que funcione e para que os profesionais de atención primaria e tamén os pacientes sexan os primeiros convencidos dos cambios que queremos introducir, que van ser cambios valientes, cambios necesarios, e todo iso estará no plan global que eu agardo que no mes de setembro podamos presentalo. O Centro de Saúde de Conxo comezará a atender os primeiros pacientes a finais de agosto. O grao de enfermería poderás estudar tamén na Universidade Intercontinental da Empresa, xunto a 2 másteres universitarios en Psicoloxía e Ciberseguridade. O Consello Galego de Universidades autorizou estas novas titulacións que se suman á oferta educativa da institución promovida por a banca. Galicia activa o protocolo de vixilancia do sarampelo ao detectar un caso. Trátase dun home de 40 anos que evoluciona de forma favorable e que viaxara recentemente fora da comunidade. O novo caso aparecido en Galicia é importado, pero aínda é pronto para coñecer a orixe. Desde a Consellería de Sanidade xa fan rastrexos dos posibles contactos do paciente, pero transmiten absoluta tranquilidade. Todo o que está en mans de saúde pública é tranquilidade absoluta. A Organización Mundial da Saúde retirou a España recentemente o estatus de país libre de sarampelo, xa que aumentaron moitos casos nos últimos anos. É sinal de que a enfermidade volve circular de xeito endémico, xa non temos só casos importados. En España xa é posible que se produzan o que chamamos casos autóctonos, é dicir, o virus está a circular en aquelas persoas que non están vacinadas ou que só están parcialmente vacinadas, poderían padecer a infección porque xa está a circular o virus de novo no noso país. Galicia mantén elevadas coberturas de vacinación infantil frente ao sarampelo, máis do 95%. Ademais, temos un sistema de vixiancia epidemiolóxica que permite detectar os novos casos e actuar con rapidez. A Xunta atrasa 3 días o inicio do curso nas escolas infantís da comunidade. Estaba previsto que reabriran o venres 4 de setembro, pero finalmente farano o luns día 7. O motivo é o retraso na asignación definitiva dos destinos de centos de mestres debido á acumulación de procesos de consolidación e concursos de traslado.
E mellora a situación dos incendios en España. Despois dunha semana, o de Castelló quedou esta tarde por fin estabilizado. Queimou case 9.600 hectáreas. Todos os veciños evacuados comezaron xa a regresar ás súas casas. O mesmo acontece cos veciños de 12 das 14 localidades desaloxadas pola proximidade do lume en Zamora. Comeza a remitir o pesadelo que comezou hai 7 días na Val d'Uxó. Se ha dado en el CECOPI por estabilizado el incendio forestal. Despois de queimar 9.600 hectáreas, o 12% delas no Parque Natural da Serra do Espadán, o lume xa non avanza nos seus 89 kilómetros de perímetro. A Generalitat autorizou o regreso a casa dos 2.800 veciños de Artana e Eslida que permanecían desaloxados. O incendio segue lonxe de estar controlado e temese pola suba das temperaturas e as treboadas secas que se esperan para esta fin de semana. Tamén chegan boas novas do incendio de Fermoselle, en Zamora. Estamos contentos porque podemos volver a casa, hemos estado muy bien. Yo ahora sí que he llorado de alegría de irnos para casa. Son veciños de 12 das 14 localidades evacuadas e que xa poden volver aos seus fogares. A moitos, como a este apicultor, tocalles facer reconto de danos. Pues uns 8.000 euros de pérdidas. O sea que ya me contarás a ver de qué vamos a vivir. O novo foco de preocupación é o Bierzo leonés. Ten 5 incendios activos. Un deles comezou ás 3 da tarde na localidade de Santirso e obrigou a cortar durante 3 horas a autovía A6 en sentido a Coruña. Xa está reaberta, pero recomendan precaución. En Galicia quedaron extinguidos os 2 incendios que máis preocupaban nas últimas horas. O máis recente é o de Ourol. Deuse por apagado pouco antes das 8 desta tarde tras queimar alrededor de 31 hectáreas. O outro, que comezou en Monfero e logo saltou a Guitiriz, quedou extinguido a medianoite pasada. Alí quedaron calcinadas 38 hectáreas. As Pontes busca volver ser un referente industrial. Coa chegada de Indra e do sector do automóvil, a vila muda o carbón pola intelixencia militar e a tecnoloxía. Mentres cae o vello carbón, comeza a levantarse a tecnoloxía militar. Foi un proxecto moi pelexado. As Pontes dalle carpetazo definitivo a unha era, pero das súas cinzas emerxe unha economía baseada na defensa e na alta tecnoloxía. As Pontes es un sitio emprendedor, un sitio con gente que tiene ganas de hacer cosas y de emprender nuevos proyectos. Neste solo, a multinacional Indra construirá a súa nova planta de blindados terrestres, investindo 18 millóns para liderar a defensa europea. Aplicamos conceptos digitales en nuestras soluciones. O escenario elixido o polígono de Penapurreira. Sobre unha parcela de máis de 50.000 metros cadrados fabricaránse e poñeránse a punto ata 500 vehículos militares cada ano, en colaboración coa planta Xemelga de Xixón. As instalacións contarán cunha pista de probas propia. Todo esto lo que le da es a Galicia un valor añadido, consigue que Galicia sea un polo industrial de primer nivel. A chegada de Indra suporá a creación de ata 120 empregos directos de alta cualificación. Pero que tamén ao principio creemos de unha cadea de valor que se pode xerar nesta zona vinculada a esta industria. Pero a remuda industrial non ven soa. O xigante asiático SAIC inxestará outros 200 millóns de euros na comarca para fabricar coches eléctricos, convertendo este antigo corredor mineiro nun avanzado polo tecnolóxico e logístico. Ás 3 arrancou a operación especial de tráfico polas vacacións de agosto. En Galicia agárdanse entre hoxe e o domingo 8.000 desplazamentos por estrada. Os que vayan en selo depósito notarán no peto. Volven subir os combustibles. Patricia Vilar. Sí, para os milleiros de conductores que collan estes días o coche será a operación saída máis cara dende 2022. Encher o depósito hoxe é 17 euros máis caro que hai un ano. O noso coche diésel é 10 euros máis caro se se trata dun coche de gasolina. Os prezos seguen a alza porque a partir de mañá diminúe ese desconto que o goberno puxo en marcha sobre o imposto especial sobre hidrocarburos, un desconto que ata hoxe é aínda de 15 céntimos, pero que a
partir de mañá será de 10. Isto notouse hoxe na afluencia nas gasolineras, nas estacións de servicio, moitas delas vimos hoxe ringleiras de coches que preferían encher o depósito antes desa suba, unha suba que de media será de 6 céntimos o litro. A día de hoxe, de media, o litro de diésel pagámolo a 1,80 € e o de gasolina a 1,65 €. Grazas, Patricia. Pois, quen sabe se non tiñan para carburante, pero nun Río Vasco puídose ver a orixinal odisea de tres mozos que, logo dunha noite de festa, tentaron volver a casa navegando a bordo dun unicornio hinchable. Botáronse vestidos ao río Deva despois de teren, iso sí, a sensatez de meter os móviles en bolsas de plástico ben pechadas. A cousa é que perderan o último autobús para volver á súa vila, que estaba a case 10 kilómetros, e tomaron a decisión de ir polo río co flotador, que acabou naufragando coa metade da travesía feita. Os mozos saíron do río ilesos e famosos, claro, en toda a comarca. Dende hoxe e durante un ano a Xunta permite a caza sen límite do xabaril. A medida pretende controlar a poboación deste animal salvaxe que continúa a aparecer en espazos urbanos. Case que está deixando de ser unha sorpresa. Os xabarís decidiron volver esta noite pasada á cidade de Lugo. Un condutor gravounos na Avenida de Madrid, onde foron levantando o céspede e removendo a terra. Ante a presenza e os danos ocasionados pola especie, a Xunta ampliou a todos os concellos de Galicia esta emerxencia cinexética. E tamén remata a temporada de pesca nos ríos de Galicia. O peche é xeral, pero prorrógase nos coutos con convenio en modalidades en morte ata o 30 de setembro. Pro salmón, a veda foi total durante a temporada debido ao declive da especie. E complétase o proxecto do Parque Acuático de Monterrey. Xa están operativas as novas atraccións, os novos tobogáns, o río lento, o Parque Multiaventura ou as pontes colgantes. A inauguración oficial foi esta mañá. Con esta ampliación, o complexo convértese nun dos principais espazos de ocio do verán da contorna. Cambian tamén as tarifas. A entrada adulto pasará a custar 8 € e a dos menores de idade 4,5 €. A xuza envía a prisión provisional comunicada e sen fianza a Adrián Parada, o mozo detido tras matar o seu pai a tiros en Aguiño. A titular do xulgado de Ribeira, encargada do caso, enviou unha prisión tras tomarlle declaración. Acúsao dun delito de homicidio e outro de tenza ilícita de armas. O seu abogado confirmou que o acusado recoñeceu os feitos diante da xuíza e anunciou tamén que recorrerá o auto de prisión. En Santander, un policía detivo un home polo asasinato da súa parella. Este novo crime machista tivo lugar nunha vivenda do centro da capital cántabra. A policía presentouse no domicilio tras recibir un aviso contra o mediodía. Alí atoparon a muller ferida. Todo apunta que cunha arma branca. Tiña 27 anos. A súa parella, un home de 39, foi detido no domicilio tras confesar os feitos. Modistas, zapateiros, seguro que lles costa atopar rápido un cando fan falta. Hai moita demanda, pero son poucos os profesionais en activo. Nestes tempos da moda de usar e tirar, as irmáns Elvira, Trini e Rei abriron hai 20 anos o seu obradoiro de confección en Compostela e non lles falta traballo. Cada día temos máis encargas de confección á medida, tanto para a calle, como para bodas, como para calquer tipo de evento. Tamén en Santiago, Rubén leva 5 anos neste pequeno negocio de reparación de calzado e duplicado de chaves e mandos. 70% de calzado, 30% chaves. Sempre hai un par de meses ao ano que pode aumentar a chave, pero o que nos dá a constancia sempre o zapato, ou a reparación e o que é o traballo de toda a vida de zapateiro. Din que cada vez lles ven máis xente nova que busca aproveitar a calidade das prendas dantes. Máis arreglos que confección, penso eu. Sobre todo en chavalada, porque a min traime aquí abrigos de seu abuelo e están intactos. Hoxe en día compras un abrigo, pero a mellor a semana se o tes cheo de bolos. Son marcas conocidas, de moi boa calidade, cunha boa fabricación de fai 20, 30 anos e se restauran, moitísimo, sobre todo xente nova. Male alta demanda tamén teñen claro porque cada vez son menos. Non hai personal cualificado para este traballo. É verdad que son moitas horas de traballo, tes que dedicar moito tempo. Moitas horas de traballo, sacrificio e
normalmente tens que ser autónomo e o ser autónomo é un pouco complicado aquí en España. E Cambados volve brindar hoxe polo seu mellor embaixador. O Albariño será o gran protagonista dunha xornada que mestura un viño, que xa é símbolo nas Rías Baixas, e moita música. Andrea Otero. Sí, todo un clásico xa do verán galego, o Albariño de Cambados, que se celebra ata este vindeiro domingo. Como vedes, case non se colle, hai moitísima xente, cada ano máis e máis xente chégase ata esta vila para catar o seu produto estrela, o viño que podemos probar nestas casetas, nas que 44 adegas da denominación de orixe Rías Baixas dan a probar o seu viño. Hai unha extensa programación con catas de viño, por suposto, tamén gastronómicas, verbena, concertos e todo tipo de actividades nesta festa declarada de interese turístico internacional que leva xa 74 edicións e que se celebra, como dicimos, aínda ata este vindeiro domingo. Moitas grazas, Andrea. Momento agora para conectar cos compañeiros do lugar. Hoxe marchan de vacacións, pero non sen antes amosarnos as mellores cancións dos nosos veráns. Queridos compañeiros e compañeiras, os de lugar ímonos de vacacións, Aitana. Home, vámonos de vacacións porque aquí non hai playa. Aquí non hai playa. Eso que queremos, irnos de vacacións cantando esas cancións que forman parte da vida dos veráns da nosa vida. Dos teus, dos meus. Aquí non hai playa. Los Diablos, Orquesta Principal, King África, Verónica Romero. Bomba. Bueno, vamos a ter un programa de todo. Magnífico y espectacular. Así que veña, todos preparados de vacacións. Pero volvemos en setembro. Pasadeo moi ben de vacacións, compañeiros. Ben, en plena era das pantallas hai un clásico que resiste. Son os pasatempos en papel, os de toda a vida. Encrucillados, sopas de letras ou sudokus que, segundo os libreiros, volven estar de moda. Nos quioscos e tamén nas librarías, os pasatempos seguen vivos e o perfil do comprador é máis variado do que se pensa. Xente bella é que sabe o que quere e ven especificamente a buscar eso. Pero tamén está a xente nova que busca un descanso mental sen pantallas. Creo que sí, yo creo que hay personas que todavía se interesan por esas cosas y por desarrollar la mente. ¿No? Necesitar la mente, también las habilidades también que dan estos juegos. Din os libreiros que nos últimos tempos houbo un repunte nas vendas, en parte impulsadas polas recomendacións que fan os profesionais da saúde. Algúns neurólogos recomendan moito as sopas de letras, os crucigramas, os sudokus para manter o que a mente en forma e para non ter demencias e deterioro cognitivo. Entonces aquí sopas de letras moito, vendemos sudokus moito. Ademais dos de sempre, tamén hai formatos máis visuais como o Murdoku. Pois é un sudoku como resolvendo un crimen. Entonces, en vez de levar números, o que leva pois as casillas do sudoku como se foran unha mesa, unha silla, tal. Entonces, dache unhas pistas como un problema de lógica normal. Bueno, en furor ese entre a xente máis xoven, a verdade é que gosta moito. Creo que incluso outro día veía por aí que en Instagram que había como unha liga de Murdoku ou algo así, como un montón de xente aficionada que o fai. Un hábito clásico que, lonxe de desaparecer, atopou novas razóns para seguir vivo. Estamos na época dos xeranios, das petunias e as begonias. É tempo de plantas de flores e xardíns coloridos. Pero ollo, porque non é momento de plantar calquera especie por moito que nos guste. Preguntamos ás expertas que é o que máis eleva as portas de agosto. Estamos na época de desfrutar dos xardíns, dos patios e as terrazas e toca actualizar as plantas para este tempo. Top de ventas é a planta de temporada, que é a planta que está en flor aquí na época do verán e, bueno, hasta que cheguen os fríos fortes. Entón aguantan agora varios meses e decoran un montón as casas porque están constantemente dando flor. E temos xeranios, temos begonias, petunias, alegrías, tajetes, hai un montón delas. Tamén nos pisos cambian as tendencias nas flores que empregamos para alegrar as vivendas con variedades máis resistentes a calor. E o xirasol, encanta, é precioso, dura un montón, é vistoso, luce moito, un xirasol con un poquinho de eucalipto, xa fai aí un ramiño super simpático. Temos tamén as margaritas, un clásico, tamén aguantan moito, realmente. Eu quero tamén darlle unha oportunidade forte ao clavel, que é o nosa flor. A xestión da auga e a rega será clave nos días de máis calor.
de auga limpa todos os días para que non cree bacterias, limpar o vaso e cortar o tallo cada 2 días, porque eso vai facer que non cicatrice e continue a beber. O reforzar os regos e regar máis a miúdo, ou regar a mañán e a noite, e sempre facer os regos preferentemente de mañá, tempraniño. O mellor para escoller é deixarse aconsellar por quen sabe, xa que malia o éxito das hortensias, esta non é a mellor época para plantalas, aínda que sí para mercar as flores. Con estas recomendacións despedímonos. Que pasen unha boa fin de semana. Moi boas noites.